Ola, que tal, como están? Abrimos unha semana máis o Faladoiro, como sempre facémolo con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, os que nos escoitan a través de Radio Obradoiro e os que nos ven a través do canal 27 Barbanza. Hoxe están connosco tres xornalistas, José Castro, que tal, Pepe? Hola. Benvido, Javier Carnota, hola Javier, Hola. benvido, e Arturo Maneiro, que tal, Moi Arturo? boas. Presidente da Asociación de Periodistas de Galicia. Con eles imos botarlle a nosa ollada diaria á actualidade. Hoxe temos datos do paro, baixou en abril en 46.000 persoas en toda España, segunda caída consecutiva trala do mes de marzo, un dato que hoxe resaltaba o presidente Mariano Rajoy na súa intervención no Comité Executivo Nacional do PP, onde tamén dixo que tivo que subir os impostos para evitar o crack o que se enfrontaba España. Dicía tamén que a súa intención é baixalos en canto sexa posible e tendo como tope o ano 2015. Falase estes días de ser necesario un gran pacto global contra a crise. O rei cree que sí, que é preciso buscar consensos para axudar nesa loita contra o paro, pero o problema é que as receitas para conseguilo son ben distintas e dese asunto temos xa falado moitas veces nesta mesa. Hoxe imos facer tamén, na segunda parte da tertulia, analizaremos como están as cousas en Galicia. Pero se vos parece, imos primeiro cas palabras, que a intervención de Rajoy ante a cúpula, hoxe, quero dicir, ante a cúpula do Partido Popular. Non estaba o presidente Feijóo, por certo, na reunión de hoxe, tiña outro compromiso en Barcelona, pero en todo caso, varios varóns autonómicos sí que respaldaron as medidas adoptadas polo goberno. Non houbo pegas, nin sequera de Esperanza Aguirre, que estes días se amosaba moi crítica e pedía unha baixada de impostos. E ali dicía tamén Rajoy que o seu partido, todo o partido, no seu goberno, ten que facer un esforzo de pedagogía para comunicar as medidas que se están tomando os cidadáns. Non sei se concordades comigo, pero dá a sensación de que ás veces falla o PP a hora de explicar estas medidas. Vos que pensades? A ver, Arturo, acerta, fai ben o presidente Rajoy en pedir ese esforzo a todo o partido, non só o goberno, porque se ten falado moito disto. Que fai ben en pedir ese esforzo porque é necesario cada vez comentar máis coa xente todas esas medidas que teñen unha finalidade non a plazo inmediato de tempo, sino que teñen que producirse unha serie de procesos que levan moito tempo para sacar, diríamos, rendabilidade das medidas que se están tomando. Por lo tanto, como é necesario ter moito tempo por diante, pois hai que explicalo, polo menos para que a xente non se impaciente, xa que pediu paciencia. Pero tamén pensaría que sería bo que Rajoy falase con máis frecuencia, incluso en momentos determinados, sair públicamente a explicar aos españois algún tipo de cousas. Creo que o agradecería a xente, sería bo recomendarlo. Neste caso, saia vostede e fale aos españois cando, sobre todo, se lles vai a pedir un esforzo máis. Non sei se concordades, Javier, Pepe. Eu creo que a verdade é que Rajoy fai moi ben pedirlle aos demais, pero que debe predicar co exemplo. Evidentemente, unha das cuestións que caracteriza a súa administración é precisamente a pouca comparecencia ou as escasas comparecencias do presidente do goberno, non? E que moitas delas se producen ademais nese novo formato de comparecencias sin preguntas. Ao mesmo tempo, o Ou en Estado... televisión de plasma, non? Ou en televisión de plasma, efectivamente, non? O sea, chegando ao límite, non, da comparecencia virtual, non? Pero o Estado, o goberno do Estado ten ademais unha serie de mecanismos ao seu servizo para facer esa transmisión, e creo que non nos está a empregar ben. Por exemplo, a televisión española perdeu moitísima credibilidade na audiencia, perdeu a audiencia, pois algo se está a facer mal tamén neste camiño. Hai que recordar que había un pacto asinado antes das eleccións xerais, que tamén podería haberse o que estaba funcionando ben, e que o Partido Popular rachou unilateralmente unha vez chegado ao goberno porque non lle interesou manter ese mismo nivel de transparencia que había nese pacto asinado entre os grandes partidos previo. E eu creo que, ademais das partes de comunicación, hai tamén as partes de intención. Eu creo que agora que se podan ver ou con todas as eu creo que todo o prudente que hai que ser neste caso, non? Porque unha baixada do paro nun momento determinado non vayamos botar todos os cohetes a hora de golpe, non?
pero tendo esa prudencia, parece que en algún momento haberá que sair da crise, que polo tanto podanse a pensar na estrategia de cara ao repunte, non? Hai que pensar en que a toda agora que tamén conviña moito silencio porque había moi pouquiños exemplos que poñer de como estaban funcionando esas medidas. De feito, incluso o presidente de Extremadura ven de facer pois unha presentación de todos os logros alcanzados na súa comunidade e do ben que vai a súa comunidade precisamente coas medidas contrarias, non? Feito este tamén vinculado non só á brillantez que poida ter o presidente do PP, senón tamén a que precisamente goberna regulado por un partido de esquerdas, non con Izquierda Unida. Así que vou deixar que falen outros máis e despois seguimos. E de Monagua tamén falaremos tamén por outra cuestión, porque tamén pide un pacto contra a crise. Bueno, pero falando do primeiro, a ver, Pepe, da política de comunicación do goberno e do Partido Popular neste momento difícil. Pareceme ben que o presidente Rajoy pida ao seu partido, aos membros da súa executiva, que comuniquen as accións de goberno, pero eu creo que o primeiro que tiña que comunicalo era él, está dito nesta mesa, non? Comunicar é un arte, é o arte de facer aliados permanentes, tanto dentro do teu partido, no caso de Rajoy, como fora, é dicir, na opinión pública. Facer aliados para crear opinión, modificar a opinión, cambiar a opinión que a xente ten, ou pedir máis ou menos, que a xente se adhiera a un proxecto que ti tes unha vez comunicado, non? E isto eu creo que o presidente Rajoy e o Partido Popular non o está facendo. É algo que se vota tremendamente de menos. Eu estou vendo en YouTube estes días unha parrafada, unha intervención do vicepresidente económico do Goberno Suárez de Fuentes Quintana en televisión española aos poucos días de entrar no goberno, naquele goberno, comunicando ao país cal era a situación real do país, como estamos, cales son as medidas que temos que tomar, e isto é o que vai facer o goberno. E dicíalles, ademais, que as medidas que se iban a tomar eran moi duras e que esperaba a colaboración de todos, pero que en todo momento o goberno iba a informar do que se iba a facer para atallar os problemas que naquel momento tiña plantexado o seu país, que tamén era o paro, era unha inflación galopante de 2 dígitos, dun 20 e tantos %, era o problema dos combustibles, do petróleo. Así acabou tamén Adolfo Suárez, o sea, claro. Non é que a boa comunicación de pero resultados... Pero a boa comunicación de Fuentes Quintana naquel momento foi un respiro para o país e creou unha adhesión por parte da opinión pública a aquelas medidas que en aquel momento eran duras e foi a antesala dos pactos da Moncloa. Non só na opinión pública, sino nas outras forzas políticas. Pois seguimos. Sí, non, eran circunstancias distintas, creo. Completamente distintas, totalmente claro. distintas, non ten nada que... No, eso, que me gustaría decir, que porque estamos entre profesionais, que cando alguén comparece non é unha roda de prensa, unha comparecencia, é o que estaba eu dicindo tamén do presidente, é comparecer para explicar a xente, incluso cunha comparecencia oficial en televisión, para explicar a xente, a audiencia, non aos xornalistas, porque a veces tamén sucede que os xornalistas pedalean con piñón fixo e, por moito que este falando de medidas económicas, lle van a preguntar pois por outra cousa que non ten nada que ver. Por lo tanto, unha comparecencia é un acto oficial no cual se lle dá diríamos, un marchamo especial para decir isto é moi importante o que vou a decir, o presidente do goberno se dirixe aos cidadáns. Ese tipo de cousas ao mellor hai que facelas cando realmente hai unha cousa importante que decir ou se lle vai a exixir. Entón, bueno, pues eso sí que sería bo. Rajoy a veces utiliza rodas de prensa estranxeiras ou aproveitando outra cousa para decirlo. No tempo que levamos de goberno do Partido Popular... Por exemplo, a semana pasada, dis... No, eu recordo unha que foi en Europa tamén que estaba falando das medidas de tal e os periodistas lle preguntaban por cousas daqui e estaba dicindo que ese tema non se tratou na Unión Europea. En fin, que é moi difícil a veces comunicar o que queres comunicar cando estés diante un personaxes periodistas que o que queren é outra cousa. Bueno, pois vamos a facer unha roda de prensa para outra cousa. No tempo que levamos de goberno do Partido Popular, que son 15 meses ou 16, non recordo ahora, desde novembro do ano pasado, decembro, houbo momentos críticos no país, momentos importantes, momentos en que o goberno tuvo que tomar medidas extraordinarias, moi duras para a opinión pública, que eu creo que merecían
o que ti dis, non unha rolda de prensa, senón un comunicado, acceder do presidente do goberno á pantalla de televisión para informar ao país e comunicarlle todo aquilo e por que tomaba aquelas medidas. Para facer aliados, precisamente. Porque agora das o caso non sei se co 80%... conseguiría moitos aliados, pero, bueno, pero polo menos... cando vas a decir que vas a apretar o cinturón... Hombre, non lle van a aplaudir. Non hai ningún, eu creo que non lle vamos a aplaudir, de... pero polo menos entender o porqué e para qué das medidas, sin que te enteraras ao día seguinte por a rolda de prensa ou despois dun comité, dunha reunión executiva do partido, era moito mellor, non? Ou tamén, neste caso, hai que pensar, eu estou vendo ahora, cando hai unha comparecencia específica en televisión, a xente quere ver outras cousas tamén. Isto temos que terlo en conta. Ao mellor preferen ver Gran Hermano, outro tipo, que ver unha comparecencia do presidente do goberno dicindo as cousas que hai que facer. En un momento determinado tamén se pode... Quero decir que para mí é máis importante que me trasladen que van facer nas medidas económicas, como, sobre todo, por exemplo, debería ser tradición que cando colles o goberno despois dos primeiros 100 días de que asentas os ministerios e tes un primeiro Consello de Ministros do que vas facer de verdade, comparecer ao presidente, e prefería unha comparecencia en todas as cadeas, non? Como o saúdo de Navidad, non? O sea, prefería que quitaran o saúdo de Nadal ou os autonómicos esos que chevan fan a fin de ano, non? Que un debate da autonomía sin oposición, pois prefería unha locución destas cara urbi et torbe por todas as cadeas. Eu creo que de todas formas, e a esas me quería referir, decir, temos unha certa tradición aquí de que ese tipo de comparecencias, que normalmente ademais aquí marcamos no xefe do Estado, máis que no presidente do goberno, están relacionados ou ben con momentos de felicitación e de tradición ou ben con golpes de Estado, porque non vamos a engañar, son as que temos así na memoria colectiva. Vamos, a memoria colectiva. Se sale o rei, é que hubo algo moi gordo, non? Non te imaginas que pode salir por algo un poquinho máis tal, e se sale o presidente do goberno e vai salir en todas as cadeas ou sale con unha solemnidade especial, parece que hai un momento de... Se fala do euro, cando entramos no euro tamén ten outra razón. Claro, efectivamente. Eu creo que hai razóns importantísimas. Hai moitas formas, ademais, de comunicarse. Hai tradicións como a do presidente de Estados Unidos, non? Que comparece e comparece con frecuencia, además desas comparecencias dos verdes ou que teña, para falar de leis que lle costa aprobar, para circunstancias de que non lle vai ben, pois a mellor de que non pode seguir a mesma línea que prometeu en campaña, e o fai abertamente. Eu creo que deberíamos adoptala. Outra cousa, é dicir, vamos, eu creo que a audiencia debe saber o que creo que seguramente só intuye. É dicir, é unha tradición que eu creo que, sobre todo, fomentou bastante Felipe González. A xente, os presidentes prefieren que lles pregunten das cousas de aquí cando van de viaxe afora, porque no avión viaxan os periodistas habituais. É dicir, tampouco van a ter ninguna sorpresa. Incluso hai un límite de xornalistas que poden ir. Está todo pensado. Está todo bastante máis controlado. Pois iso tamén había que rompelo. O formato pode ser moi variado, desde unha entrevista con un periodista, unha entrevista a 3 ou a 4 ou a 5, como tivo Zapatero algunha vez, creo que Rajoy tamén tuvo algunha entrevista deste tipo. Son partidos, é unha cousa moi importante, é unha comparecencia. Senón o que vas a facer é... Non fale desa vez, O que vas a facer é matar a mellor a un bo xornalista. Porque, ao final, vai quedar seguro que de pelota, aunque non o fora. Porque se o tema é tan importante, ao final te terán que temblar as pernas. Como ciudadano, isto, o país é como unha grandísima familia. A min interésame o que está ocorrindo no seno da miña familia do Estado, e interésame que o pater familias, é dicir, un máximo responsable da xestión das historias da res pública das cousas do Estado, que me informe, e que me informe con toda a claridade do que está a ocurrir, e das medidas que vai a tomar, e por que vai a tomar esas medidas. Eu creo que é elemental. De todas formas, Pepe, eso está hasta saciedade comentado en intervencións parlamentarias, hasta saciedade no Parlamento. O que pasa é que non te referirás ás sesións de control. Non, sí, a todas as sesións que houbo falando, pero hai moitas que hai moitísima información. O que pasa é que tamén, insisto neste tema, a xente lle gusta máis ver outros temas na televisión
que ver o presidente eso comentando. seguro. O sea, non hai máis que ver as audiencias. Quen é a cadea que ten máis audiencia? Bueno, pues que contidos ofrece? Desde logo non son ningún que teñan algo que ver co tema de comunicación de situación, sino, bueno, é espectáculo. Bueno, falaba antes, Javier, non sei se queréis dicir No, algo máis. quería decir que... Falaba antes, Javier, do presidente de Extremadura e falaba Pepe dos pactos da Moncloa e estes días Monago pedía nunha carta que publicaba o xornal El País pois un gran acordo como dos pactos da Moncloa do ano 77. Tamén o rei dicía estes días nas reunións e conversas que tivo con Rajoy, con Rubalcaba, que hai que insistir neso de buscar consensos para loitar contra a crise. Non sei se credes que o rei debe facer de mediador neste punto. Hoxe dicían, por exemplo, dende Izquierda Unida que o que queren facer os asesores do rei con estas mensaxes que se deron a coñecer estes días é lavar a imaxe do monarca, logo das últimas noticias relacionadas ca Casa Real. Que pensades? A ver, Pepe. Bueno, o papel do rei é precisamente ser árbitro e mediador, e foi o papel que desempeñou moi ben, eu creo que magníficamente ben, desde que asumeu o papel de rei pouco despois da morte de Franco, non? Entón, un papel que lle vai... Hombre, que neste momento o rei queira restablecer, recuperar parte da súa imaxe, pois tamén é natural, porque está bastante deteriorada polos últimos acontecementos, non? Iso se ve tamén no barómetro do CIS, non? Que baixa... Efectivamente, veixe que a corona é un problema xa para o país e suspende clamorosamente ante a opinión pública española. De modo que é natural que el queira recuperar o papel, o prestixio da corona, que tivo e que perdeu por unha serie de accións que non veñen agora ao caso, e ao mesmo tempo é natural que queira recuperar o papel de mediador. O que eu creo é que neste momento teno moi difícil. Vai a ser moi difícil que el poida facer de moderador nun pacto, tal como está a crispación e o desencontro entre os partidos políticos, sobre todo entre os dos grandes políticos, porque, bueno, é o método Ollendorf, non? Está chovendo, di un, e o outro di, pois fai un sol, non se entenden, nin queren entenderse, nin hai, parece que non hai posibilidade de que cheguen a acordos, de modo que o ten difícil. Bueno, xe dicía Rubalcaba que é complexo, pero que non é imposible, que os socialistas están dispostos a facer concesións. Claro, que senón é imposible chegar a algún tipo de pacto, non? Se non hai, polos dous lados, digo, concesións. A ver, Javier. O que pasa é que é moi difícil en este momento pensar precisamente que se poda dar esa circunstancia así de pacto e tal, porque primeiro, descoñecemos cal é a situación real. Descoñecémola de tal xeito que eu creo que empezo a pensar que tampouco a coñecen moito nin os que a tiñan que coñecer, ou que a tiñan que explicar. Pero hai un descoñecemento total por parte, polo menos, da opinión pública, dos comuns dos mortais que estamos aquí, de cal é esa situación, non? Para partir, para facer, para xenerar despois unha serie de criterios de actuación, non? Por parte dos partidos políticos. Despois, os partidos políticos, sinceramente, tanto desde o goberno como desde a oposición, estánse a caracterizar por non presentar un programa de actuacións artellado, conxunto, ben feito, é dicir, unha planificación do que teria que ser a súa actuación de cara aos vindeiros 3 anos, contrastable unha ca outra. É dicir, nin o goberno presenta un plan de actuacións, nin a oposición lle contrasta con un plan que é máis, no caso do Partido Socialista, evidentemente, evidencia que non o ten, porque o está creando e ten unha conferencia política todavía en outubro, é dicir, pode decir que está traballando nel, pero ten incluso uns plazos marcados, non? E o goberno leva, pois eso, 15 meses que parecían unha eternidade, por non sei, parecía que levaba máis tempo. Pois a verdade é que tampouco se lles ve, non? Vese moito que van a trompicós, que hoxe pois estamos optimistas porque sale ben as cifras do paro, pero enseguida virá un nubarrón co cal se podan justificar medidas de recorte e de austeridade, non? Que non van acompañadas de outras medidas de impulso ou de activación do mercado laboral, que eu creo que é das que máis deficitarios estamos neste momento, pero que realmente deben ser moi difíciles de conseguir, porque de momento non saiu ningún, ni siquiera, e eso temos moita sorte, ni siquiera todavía non saiu un visionario que nos las viñera a explicar, como ten sucedido noutros países, non? De momento non temos o Berlusconi español,
ao que tanto se teme. A ver, Que Arturo. tanto está buscando moita xente, porque hai moitas veces está buscando un Berlusconi. Dice, hai que como se di, volver a facer un sistema de partidos políticos distinto, tal, ao final en Italia o fixeron e apareceu Berlusconi, no? Que, falando deste tema, partindo da base de que o goberno actual ten maioría absoluta, bastante absoluta, ten unha obriga moi clara de gobernar, ten unha obriga moi clara de levar adiante as súas políticas. Encontrou unha situación moi difícil, polo cual arreglar eso supón tomar medidas moi complicadas. Aquí creo que xa comentei outras veces, porque sempre me acordo da rúa de San Pedro en Santiago, cando unha calle hai que arreglala, hai que levantar todo, e iso supón un incordio para todos os vecinos, para todo tipo de tráfico rodado. Hai que levantarlo todo e poñer desde moi abaixo todo moi firme para que eso se manteña. Cando non se fai así, como se fixo ca Rúa de San Pedro 2 veces, ao final eso volve a fundir. Por lo tanto, si queres facelo ben, tes que ir abaixo, tes que ir fondo, tes que crear unha incomodidade a xente, e iso, ao final, a xente cando está esperando cando rematen. Cando rematan as obras de que ben quedou isto. Eu creo que foi Rajoy quen dixo nun momento que eu teño un contrato de 4 anos e a min hai que esperar a que acaben os 4 anos para que as medidas que se están tomando me exixan resultados por esas medidas. Eu creo que ese é o lóxico. Si os partidos políticos poden ter dúas formas de actuar diante deste tema, ou opoñerse sistemáticamente a todo ou, polo menos, deixar gobernar. Os partidos da oposición o que teñen que facer é opoñerse e controlar o goberno. O que non poden facer é pedir un pacto para que en lugar de facerse a política do goberno se faga a política da oposición, que é un pouco o que se está tratando de decir. Deixe de gobernar según o voso programa e vamos a facer un programa conxunto entre todos que vai a ser a miña política e non a súa. E creo que isto non leva a ningún lado, porque sería unha deixación total de... Por eso decía eu que o ambiente neste momento non é propicio ao gran pacto entre os partidos. Entre outras razóns porque cada un quere impoñer o seu modelo. O Partido Popular está legitimado para levar a cabo o seu programa, que, por certo, o seu programa xa non é o que está implementando, senón que cambiou-no sustancialmente, non? Pero a oposición tampouco está legitimada para querer implantar o seu programa. Aí, nunha negociación, sabémolo todos, sobre todo os que estuvemos en mesas de negociacións, sempre yo gano, tú ganas. É dicir, temos que gañar os dous para chegar a unha terceira vía, que é a vía da solución. Pero non se pode decir, vamos a pactar o tema do paro e a cambio deso non me faz a lei de mellora educativa. Non. Pero é o que se quere facer. Claro, nunha mesa... É dicir, un pacto global, non facer a política do goberno, senón a que eu quero. Falamos desto, pero tamén falamos desto outro. Entón, ti non me faz este tema, non le vas adiante esta lei, faz o que eu quero. Entón, esa é unha negociación que é imposible. Nunha mesa de negociación, collemos o exemplo do paro. O paro que é o problema sangrante, é o problema dramático deste país. Sentados nunha mesa, parece claro que nin o PSOE cando gobernaba, nin o PP que está gobernando agora, acertaron cas solucións para remediar este problema terrible que ten a sociedade española. Algúnas solucións están en trámite. Bueno, unha de dúas. Ou o problema non ten solución, e parece que a ten, porque en outros países encontraron remedio ao paro, ou as solucións que se implantaron foron por camiños equivocados. Que quero dicir? Quero dicir que chamen ustedes, todos, o goberno, oposición, sindicatos, axentes sociais, todos os demais empresarios, todos os demais axentes sociais, alcaldes, etc., sentarse a unha mesa cun único orden do día, de non levantarse... Como resolvemos o tema do paro? Cantas solucións crees que salirían dunha reunión? Imagínome que moitas e algunhas como valiosas. Asistentes, o mellor. Por lo menos 50 por cada parte, todas opostas unhas ás outras. No, pero despois, claro, nun brainstorming, nunha tormenta de ideas, ao final colles as ideas principais. Durante un ano estarían discutindo. Se non hai forma, non ten solución. No, bueno, podes... Os modelos hai que pillalos de onde vemos que podan ter ou onde tiveron certa eficacia. Quer decir, en este momento falamos
todos tiveron, eu creo que hai que atribuir parte ao xeito de gobernar e parte tamén ao momento conjuntural que che toca, claro. Por exemplo, o PP tivo moi mal momento, parece mentira que o diga eu, tivo moi mal momento e, polo tanto, subiu moito o paro. Entonces podemos decir que durante o goberno socialista anterior pues estaba moito máis baixo, pero tamén efectivamente viña tamén dunha situación económica moito mellor, era moito máis fácil controlalo. Remontate a González e por eso quero decir que todo que era mundo, ao revés. por eso todo mundo pode falar, pero me gusta máis falar do claro. momento. Ahora, eso sí, non de cada momento, sino de que a situación conjuntural económica afecta notablemente, que como decía Pepe, non dá a impresión de que foran moi espabilados nese sentido. Ahora, si é certo que as políticas daqui, como vida de todos, as políticas, as últimas políticas, as políticas de maior austeridade, as políticas planteadas desde esa maioría absolutísima da que hai que deixar gobernar sin falar con ninguén, porque cada un que che fala, aparte que che vai decir o contrario, non tiveron moito éxito. En Galicia, 80.000 persoas perderon o emprego neste... É que me estou acordando da reindustrialización española que tive que falar aquí outra vez. Cando Felipe González tivo que coller España e facer unha reindustrialización, foi austeridade, pechar empresas, paro, loita nas calles, todo, porque había que desfacer un sistema e montar outro distinto, e aquelo foi brutal. O sea, isto de hoxe é unha, diríamos, unha broma ou unha anécdota comparada con a época da reindustrialización, do cal moita xente xa naceu moito despois da reindustrialización en España, que era pechar empresas, cargarse astilleros, cargarse grandes fundicións, todo eso. Entón, ahora resulta que ves dun goberno que che está en caída libre, todos con brevidade, está en caída libre e o que tens que facer primeiro é parar a caída e logo a ver se consigue subir. O que non podes decirlle que, como está en caída libre, ahora que vaya outra vez arriba, non? O que pasa que as circunstancias da época anterior son, así como eran distintas as de Fuentes Quintana, tamén son distintas as de González, non? Hoxe o país é moito máis complicado. No, aquel era moi complicado, aquelo foi unha loita brutal. Ahora é unha anécdota. Había un plan de reindustrialización, e pudo ser moi duro, efectivamente. Foi durísimo, foi agora brutal. O problema é que non vemos o plan. Foi un plan propio de, como dicen os da esquerda, da extrema dereita. O sea, un plan feito pola extrema dereita, como digo, da extrema esquerda. Claro, supoño que os da esquerda non opinarán eso porque son os mesmos que o aplicaron. A esquerda dice que ese tipo de cousas, cando aplica outro, é de extrema dereita. Se o aplicara outro era medidas de extrema dereita, como aplican eles, son medidas miñas, pero se o fixera outro eran de extrema dereita. Foi brutal. Ímolo deixar aí, que está moi interesante, pero temos que facer unha pequena pausa para a publicidade e a volta temos falar xa da actualidade en Galicia, así que nada, descansamos, collemos folgos. Se fora cousa vosa, creo que o pacto sería posible, Eu creo que sería desquen de chegar a ese consenso. Sobre todo é necesario. Bueno, pois facemos pequeno descanso, volvemos de contado no Faladoiro.